negro. Blanco. Azul deseo. Azul de mar. De un maragato pinto un retrato. No está bien. Va. Es una pincelada o pintar una pescada. Uy, es blanco. Este no pinta. Bueno, pues una sardina. Bueno, está bien. Sí.
Podria haver quedado un papá. Aquesto. Bueno, penso eu que... Estou aburrido. Estou aburrido, sim, estou aburrido. É agora o que vou fazer? Ai, ai, ai. Tenho uma ideia. Vou ir à biblioteca a ler um livro que diz que é muito divertido. Vamos lá. Sin maleta e sin equipaje. Son cirolas las que utilizamos en la clase de gimnasia na escola. ¡Uy! ¡Uy! ¡Ay, ay! En la biblioteca hay libros grandes, libros pequeños, unos de lectura sincera, bueno, sí, e outras cheos de enguedellos. Tamén na biblioteca hai libros máxicos. ¿Vedes? No ten nada. Pero é máxico. Escriba aí algo. Escribe. Moi ben, sí, señora. Pois claro, como este libro é máxico, para escribírseme en branco e negro, así non pode ser, ó. Escribe, vai se llamar. Así, moi ben. A ver. Así. Ahora me escribiches con un chambón, Ai, eso non pode ser. A ver ti, borra co dedo.
Ah, xa está. Así me gusta, veres que me rompo aí. Te pasaches, te pasaches. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. A volver a empezar. A ver, tío, escríbeme algo. Vas a ayudar. Pasa. Ah, moi ben. Ben, ela escribiu. Outra me escribe el cuanto negro. Ah, eso non pode ser. A ver, tío. Escríbeme ben así. Moi ben. Fixo unha rusca. A ver. Aquí temos... outra... O chapón de novo, o chapón. Ese non pode ser. E non que me pasaches mal. Di un dedo, así e borras o chapón. Dalle aí, home. Ben. Así me gusta, ben. Borrou o chapón, Bueno, home, o facer que era facerlle así, xa estaba todo, non ves que tiñamos o tal. Claro. Na biblioteca hai de todo, hasta libros máxicos. Ai, que vemos máis, Dentro. Oh, hasta colgadores. Na biblioteca temos que estar calados. Non vaya a ser que se desperte o trasmo que está enmeigado. Eu gusto de ir a Cotío a deitarme nese campo de follas cheo de flores debuxadas e bañarme no seu río de letras encadeadas que son as palabras. Porque a biblioteca aprocha en cada libro mundos fantásticos como nunca vi. Se hai que chorar, se chora. Pero se hai que rir, mira como me río. Eu quero vivir en cada liña da fermosa prosa 1000 fantasías. En los versos sentimentos son versos que nos falen de infinitos universos. Ah, que grande é a nosa biblioteca, chea de soños e respostas. Bueno, vamos ler outro libro. A ver, por aquí. Este non, que pon. No, claro, que ler así. Tampouco, da igual. Este non ten título, así que... mira, aquí, este, a ver. Primavera. Bueno, a ver de que vai. Que interesante. E o caracol luz os cornos dun xeito modo.
aire libre, ¿verdad? Hermoso. Ah, qué bonita es la primavera. Bueno, no está mal, quedó muy bonito. Sí, ahora voy a apoyar otro libro, bueno, este ya lo leí, voy a apoyar otro, a ver este que está aquí, no, este no me pinta. Ah, este. Interesante. A Casa Vella. Miña casa ten un pollo debaixo da janela onde brinca o esquío e máis na bebera. Tendo ese menuco que hai no Fallado, desde o río, o niño no cuco, e a escola o seu galán. A miña casa ten a porta cesa, para quen queira vir a pasar comigo na artesa. Artesa. Mete en forno de leña ca súa pardeira. Ai, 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 ai. E na lareira, pendurada, ten un pote atado a unha palmeira, a unha gramalleira. Este é unha gramalleira, este é un pote. Qué bonita esta ciudad. A ver, que están aquí. A miña casa ten dúas habitacións donde dormimos nós e as nosas ilusións. Ai, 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 ai. Ai, qué bonito.
porcos, ainda que vellos. Miña casa ten leira e xardín, onde enredan os gatos o can e non ver un xabarín. Miña casa é unha casa bella da aldea, e para saber se che gusta, tes que ir vela.
todo. ¡Oh! ¡Qué bonito! A miña lavadora distinse, que mesturou o azul co amarelo e a roupa tinguiuse de color verde, amarelo e vermello, e a camiseta púsose de color laranja, de vermello e azul, e o chándal trocouse en violeta. Mira. A miña lavadora está calada. Unhas veces lava roupa e outra fai a colar. No teatro non se pode ter os teléfonos conectados. Non se pode ter. Apaga. Apaga. Aí é. Alberto. Cállate. Contratación. Mira é. Vai, sube. Aí é, aí. É este. Xa vou. Tranquilo, tranquilo. A ver, sí. Diga. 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 Diga, diga. Bueno, ya. Diga. ¿Por qué me va a decir que no me va? What is it that you want? What is it that you want? Vamos a ver, no niño lobo do vento hai unha pomba dourada. No niño lobo do vento hai unha pomba dourada. Que me dirá namorada, que me dirá namorada, todo amigo. Eu teño un teléfono moi raro. Si estás cabreado, troca a tua voz por unha cantiga de enamorado. Ai, que bonito. Negas a dar malas noticias. Queren ser de ledicia a vida das xentes corrientes. A
non lle gusta que haxa pobres nin ricos. Para él todos somos iguales. E aos máis probes, nadie máis ricos. El teléfono é pacifista. Non lle gustan as pistolas, nin os coiteros, nin as escopetas, nin os tanques que as súas metralletas. Na escola levaron ao oculista porque andaba mal na vista. Pusieronlle unhas gafas de idealista e agora de todo ecologista. Ya. Ai, meu teléfono quere cambiar o mundo. Negas a falar de cousas tristes. Por iso as cousas ruins insiste en darlles un non grande rotundo. O meu teléfono é moi raro. Seguro que é un marciano venusiano. Está claro.
pasei na biblioteca. Sí, señor. Un libro máxico. A miña casa. Oh, que bonito. E xa sabedes, se estades aburridos, vinde á biblioteca. Lees un libro e veredes que divertido. E hasta a próxima. Un momento. E xa que estamos na biblioteca, vamos agasallar con un marcador de páxinas. Toma. Pero un marcador de páxinas maravilloso, psicomotriz, mágico. Toma. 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 Ahora vas a ver, toma. Pasas los manos por ahí. Toma, pasas ahí. Toma, para la derecha. Toma. Toma por ahí atrás. 1, 2, 3. Toma. Pasa por ahí. Toma, sale por aquí. Y ahí atrás. Y ali también. Ali también. Bueno. Mira. Este é fenomenal. É así. Vedes? Eu vou por aquí por la mitad. Así. Para que sexa un bo marcador de páxinas. Vale? Agarro un pelo da calva. Plin. Vedes? E agora tiro. Como se fai? Pois é moi sinxero. Doblamos pola mitad. Así, doblamos. Está. Aquí tedes a pegada dun dedo. Aquí poñemos o dedo gordo. E isto sí que é importante. Porque este dedo vai para arriba e para baixo así. E según vai para arriba e para baixo, a cousa se move para diante e para atrás. Pero é aquí o problema psicomotriz. Collemos un pelo da calva, do bigote, ou eu que sei, unha tela de araña que vai por aí. O enredamos, entonces tiramos. E agora hai que tirar ao tempo que se dobla. Non vale que se doble para lá e tirar para aquí. Ou ao revés. Eso non vale. Hai que facelo ben, así. Empezamos con un pelo pequeniño, vedes? Moi ben. Ahora un máis grande. Así. E agora un longo daqui a pasar mañá, mira, así. E agora mira. Mira, corta o fío. Oye, non se queres, corta o fío. Ves? Non deu seu sitio. Era máxico. Bueno, con isto vos sirve para practicar na casa, que é moi interesante, os problemas psicomotrices están a orden do día e ademais de marcar a folla do libro como un libro, de acordo? A ver, picos e hasta a próxima. Gracias por vir ao teatro.